Na última manifestación, no mes de abril, medio milleiro de veciños de Portonovo exixiron melloras para o centro de saúde de Baltar. Entre as demandas máis urxentes, aumentar o servizo de pediatría e contar cunha ambulancia medicalizada durante todo o ano e non só nos meses de verán. Esta mañá, os veciños desta parroquia de Sanxenxo e desde a plataforma de afectados continuaban queixándose das mesmas carencias. Pediatra, sobre todo pediatra hace muchísima falta. Yo ya los míos no me sirven, pero para mis nietos pueden que lleguen. Pero sobre todo pediatra. O tema da ambulancia, sobre todo para o verano, debía de haber debido xa a población que temos normalmente, máis a población que nos ven para cá, que é o Concello de Sanxenxo. Penso que sí, que debía de haber unha ambulancia aquí no verano mecanizada. Pues que lo pongan realmente, porque es que hay muchísimos médicos buscando trabajo y sobre todo en los primeros años de residencia hasta el cuarto deberían poner un poquito más de gente sin problemas, sí, yo creo que sí, además que es que hay 4 veces más población en Sanxenxo que en invierno, pues entonces que haya 4 médicos más mínimo. Hai unha cantidade aproximada de 1.600 rapaces, xa que non só atenden aquí, senón que é un par de referencia que collo que é toda a zona contorna do Grove e máis parte de Meaño. Entón, vense sobrecargados, porque son sobre 1.600 rapaces, só daqui, do que lle corresponden, que están apuntados. Estaban facendo unha pediatra, bueno, en realidade é unha médica con especialidade, médica de familia con especialidade, que tamén nos parece unha boa opción, e teníamos un médico de familia que viña e non viña, o sea, iba nocturnando. Outra cousa que acontece é que non están cubrindo as baixas. Cando hai algún médico, algunha enfermeira que ten algunha incapacidade, pois o cubren co resto do personal, non convocan unha plaza nova, non traen un sustituto. O que quere dicir é que isto é un caos. A mitad dos días, ás veces, isto ven sendo un caos. Precisamente esta mañá, mentres falaban con nós sobre esta problemática, representantes da plataforma entraron no PAC, acompañados nesta ocasión polo voceiro de En Marea, Luís Villares, que durante a súa visita a Sanxenxo tamén quixo coñecer de primeira man a situación do centro de saúde. Ao saír, a presidenta da plataforma confirmábanos a noticia agardada. E nos confirman que o día 1 virá realmente unha pediatra para cubrir a vacante que había sin cubrir. E, bueno, estamos a expensas de que a ver se nos poden meter outra máis para que non este tan sobrecargado o sistema. Nesta ocasión, a presión veciñal e as protestas que levaron a cabo nos últimos tempos conseguiron cubrir unha das prazas que estaba sen ocupar, pero aínda así, os veciños creen que aínda queda moito que conseguir para o perfecto funcionamento deste PAC, sobre todo agora no verán, cando Sanxenxo se converte na terceira cidade de Galicia con maior poboación. Si agora con 2, a ver se poden poñer un máis, polo menos no verán, e despois a ver se podemos ampliar un pouquiño máis, porque de feito a Valedora do Pobo insistía en que habendo realmente prazas de MIR que van saindo cada ano, porque nos aproveitan eses recursos e se poñen e se cubren esas vacantes que hai por toda Galicia, que non é só daqui deste concello a problemática.